nós ao final somos uns privilexiados, toda a vida o tivemos máis ou menos fácil e ao final o que facemos é xogar cunha pelota. Sacrificio, esforzo como en calquer outro traballo, como en calquer outra pasión ou outra profesión. Pero lóxicamente sí que hai que facer sacrificios en canto a, bueno, pois ti eres deportista, eres xoven, perdeste, bueno, pois vacacións cos amigos, mesmo eu o ano pasado perdinme a boda do meu padriño por ter que xogar un partido de fútbol. Bueno, pois son ceremonias e circunstancias que non volven e que telas que perder porque te dedicas a un traballo no que tes que estar 24/7 disponible, non? Apréndese a poñer nunha balanza certas cousas e ao final o que se fai con pasión, o que se fai con esforzo, con ese sacrificio, como dis, pois sempre é bonito recibir ese orgullo de facelo. O esforzo e a resiliencia que exixe a competición deportiva, non? O que exixen os propios entrenamentos, ou, bueno, esa loita que ten un mesmo por mellorar ou por chegar a estar no once titular, bueno, prepáranos un pouco para o que nos exixe a vida fora do deporte, non? A vida pon nos retos ou os mesmos estudos, pois o que nos enseña o deporte edúcanos nese esforzo que ao final, bueno, pois prepárate un pouco para cando as cousas se poñen difíciles na vida, pois que ese esforzo sempre che dá un plus para acadar as túas metas. Si que hai momentos nos que tes dúbidas, nos que te plantexas moitas cousas, eu tive momentos persoais complicados, pois faite plantexarte todo na tua vida. Ao final, pois a familia axúdate, os amigos axúdate, é o que amas, é o que queres, é o que levas facendo desde os 8 anos e bueno, pois con axuda familiar, de amigos e tamén psicolóxica, pois podes sair máis reforzado nesos momentos. Primeiro non hai que entrar nalgúns falsos mitos de pensar sempre as xeracións máis vellas que os que veñen detrás non se esforzan, porque moitas veces o que é un mundo diferente e é un esforzo distinto, non? Entón, eu creo que sí que o deporte e apoiar o deporte das institucións nos prepara para momentos difíciles e ese esforzo que exixe a competición deportiva prepáranos para a vida e, polo tanto, invertir no deporte base fai que esa cultura do esforzo vaya tamén nas novas xeracións. Ao final o que un fai ten que facelo con pasión, con máximo esforzo, intentar ser o mellor no que un faga, en esos baches, nesos momentos de baixa autoestima ou de non sentirte a gusto contigo mesmo, pois buscar sacar as forzas, pedir axuda, por suposto, creo que hai que normalizar iso con psicólogos, con familias, con que enseña, pero todo o mundo necesita falar dos seus problemas e pedir axuda, non? E despois, pois, un mesmo ten que saber o que quere, loitar polo que quere e esforzarse ao máximo para conseguilo.